As Concellerías de Servizos Sociais e Igualdade aumentarán este ano significativamente as partidas destinadas ás axudas á escolarización para este curso. Así, para material escolar, o Concello entregará unha cota fixa de 55 euros para a compra de material escolar e outra subvención irá para sufragar o gasto de comedor, que en algúns casos pode chegar ao 100%. O gasto de comedor escolar se subvenciona ao 100% a aquelas familias que participan e o solicitan dentro de programas de servizos sociais e despois o 50% o resto das familias solicitantes. Este ano incrementouse as solicitudes, estamos en 19 solicitudes para este tipo de axudas e decir que só foron denegadas 3 por cuestións, unha de que se presentan malo que a documentación e outras porque superaban o que é a cuantía económica para acceder a elas. A maiores, o Concello volverá a ofertar o servizo de madrugadores, para o que se contratarán entre 5 e 6 monitores, dependendo do número de nenos que necesiten esta prestación, e que posibilita entrar 2 horas antes do inicio do horario escolar. Contratamos entre 5 e 6 monitoras, depende de tempo libre, dependendo do número de nenos e nenas que necesiten, de familias que necesitan o servizo, e pois o investimento chega a ser entre 70 e 80.000 euros ao ano. O servicio Madruga é un servicio que se oferta desde o Concello en todos os centros educativos, os centros educativos máis grandes, neste caso o Colexio de Pilar Maestru Serra, o Colexio, a Escola Infantil Fernández Varela e os Salustiano Rigueiras. En todos os coles, desde 2 horas antes de que empece o horario escolar. Dende o Concello tamén informaron de que se seguirá colaborando coas AMPAs do municipio no servizo de comedor escolar, poñendo á súa disposición as monitoras necesarias para o coidado das crianzas.